Na reunión mantida onte por Unións Agrarias ca Asociación das principales cadenas de distribución de toda España, con as sedas, que representan máis do 80% da comercialización de produtos agroalimentarios, unha reunión tremendamente positiva. Primeiro porque compartimos a preocupación da actual situación do sector lácteo e das baixadas de precios arbitrarias que acaba de impoñer a industria sin que haxa razóns de mercado que o justifiquen. En segundo lugar, porque compartimos a necesidade de que o 100% da marca blanca da distribución este envasada con leite de orixen español. E, en terceiro lugar, a necesidade de que, independentemente de ofertas á baixa que están entrando de forma ilegal de fora de España, ese leite non termine dentro dun cartón creando confusión no consumidor sobre a procedencia do leite. Creo que é importante que as cadenas de distribución, a industria e os gandeiros podamos retomar o que veu sendo unha liña de colaboración e traballo destes últimos 3 anos, donde os precios do leite permitían ter un marxen de beneficio para toda a cadena, gandeiros, industrias e distribución, e que temos que camiñar cara a un sistema que, basado en datos obxectivos, nos permita normalizar as relacións comerciales e evitar actuacións agresivas por parte de calquera dos eslabos da cadea, sobre todo daqueles que teñen a capacidade para poder impoñer un precio, sabendo que é un produto perecedeiro e que se non firmamos esos contratos de adhesión teñamos que tirar o leite.